Hola. Buenas, ¿qué tal? Hola. Souvenir, ¿no? Souvenir. ¿Qué tal, chicos? Hola. Aquí no te infarto. Bueno, me llamamos. Bueno, vamos. Pues aquí puedes disponer si quieres, capítulo. Te asomas aquí. Aquí vas. Venga. ¿Quién indica Rubio? Baby, marca tú que tienes lo que sabes. Venga, vamos. Yo director ahí, entonces. Hay que disimular. Pero que ande un café y un pulpo, Vamos, Richie. Coño, aquí reventada como en la espalda. Sí, segundo. Hay un capellito. Bueno, iniciamos hace unha hora en outono, que tamén se poden facer moitas cousas en Galicia, unha das 52 rutas que ten o visor da Xunta de Galicia, 2.300 kilómetros, para disfrutar das paisaxes, dos camiños que se poden percorrer en bicicleta ou camiñando en Galicia. Unha nova maneira de facer turismo neste ano turístico de récord. Imos chegar a casi 450.000 compostelas. Xa temos agora mesmo tantos turistas a estas alturas, ainda quedan 2 meses de ano casi, como o ano completo que máis turistas hubo, que foi o ano 19, polo tanto hai unha recuperación fantástica e eu quero agradecer a todo o sector turístico que ademais está asumindo agora todos a suba dos costes que somos conscientes de que está repercutindo na súa actividade e que ainda así sigan traballando tamén e que estén contribuindo a este ano fantástico que ao final é contribuir a economía de Galicia e seguimos traballando para que o ano que ven e os seguintes sexan tamén moi bons anos turísticos en Galicia.